A iniciativa parte dos traballos feitos por alumnos do Instituto Lalinense Ramón María Aller. Agora retómana dende a Asociación A Tarabela, que programa 4 proxeccións con 10 curtas de animación cada unha todos os martes de novembro. Unha selección de 30 curtas internacionais de diferentes nacionalidades, máis unha sesión especial que sería a cuarta e última sesión, onde vamos a recoller un pouco os mellores traballos de animación de Galicia dos aproximadamente 5 ou 6 últimos anos. As proxeccións son de balde e faránse no local da Tarabela en Don Ramiro, cada martes ás 9:30 da noite. O obxectivo é amosar as diferentes técnicas creativas das que bota man o cine de animación. Utilizamos distintas técnicas para que non sexa todo da mesma temática, con marionetas en 2D, en 3D, animación tradicional, grafitis, hai un corto moi interesante con grafitis que pode ser moi interesante velo, basicamente.